2017 inauguramos un centro no Caurel que se chama Estación Científica do Caurel da Universidade de Santiago. Eu levaba 7 anos peleando polo asunto e tal, e conseguimos ao final inaugurar onte. 1 millón de euros de inversión que conseguimos, outros 250.000 euros en equipamento para poder traballar ali, ¿no? Pues por eso estoy un pouco baixo de forma, pero vamos, en todo caso agradezco a invitación para vir hoxe. Os conto isto porque a idea que temos o centro ese é, por unha parte, chamar a atención ou divulgar a riqueza natural que ten esta zona, e por outra parte, vincular a conservación da naturaleza ao mundo rural, ao desarrollo do mundo rural. Por que é unha zona importante desde o punto de vista natural? Pensar que en Galicia, en plantas, que é o que traballo, non? En Galicia hai 2.400 especies de plantas. É relativamente unha cifra boa, non? Bueno, no que o Caurel, hasta o límite este do inicio da mañán, hai 1.200. Iso é o 50% da flora de Galicia no 5% do territorio. O sea, a mitad da flora de Galicia está no 5% do territorio. E iso é, máis ou menos, desde este val, bueno, vamos a poñer desde Foilevar ao Caurel. O mismo pasa con fauna pequeniña, con invertebrados, é o mismo con a fauna grande, hai 130 especies de aves, levamos 2 meses con huellas do oso, e parece que ten unha cría, en fin, que é unha zona dunha riqueza extraordinaria, non? Entón, esa era unha das primeiras razones por que decidimos facer o proxecto e montar ali o centro, non? Pero o segundo, que para mí máis importante, é tratar de vincular as actividades científicas ao mundo rural. Pensar que cada vez, bueno, ti o sabes mellor que eu, os pueblos están quedando completamente deshabitados, prácticamente non hai pequenos. En Caurel naceu un pequeno ano pasado, ningún o anterior e ningún o anterior, non? O colegio onde había 250 nenos ten 35. Se sigue así, en 10 anos vai cerrar, e é o último que queda, porque xa cerrou o colegio de aquí, de Lóuzara, e o do Íncio está a puntos tamén. Cando eu fixen a tesis doctoral no Caurel, non son de aquí, son de Santiago, pero por iso teño vinculación, e había 2.500 personas no Caurel. Hoxe hai 800 residentes. En 20 anos caeu o 66% máis ou menos, non? Esa tendencia é unha tendencia que se non pasa algo, se non muda algo, é unha tendencia que vai así, non? En 10 anos o Caurel desapareceu e o Incio desapareceu. E supoño que o Valdemao, bueno, o Valdemao está máis cerca de tal, non? Entón, a idea que temos aí é axudar con apoio científico aos proxectos de desenvolvemento rural. Que tipo de proxectos? Bueno, ahora temos 2 en marcha, non? Un que comentábamos antes é que a riqueza biolóxica depende de que se manteñan as actividades tradicionales, en contra do que se dice sempre. O sea, desde o momento que desaparezcan os paisanos que cuidan os outos, que cuidan os prados, que cuidan todo iso, que sacan o ganado, vamos a perder riqueza biolóxica. Eso de que cando máis bosque mellor é un engaño que vende a cultura dos americanos no trópico e tal e cual. Aquí eso ten un valor para a naturaleza. O que pasa é que cando falamos con as administracións e lle dicimos eso, para entendernos, había que subvencionar aos paisanos e ás familias e crear postos de traballo para manter iso, non é mantelos por mantelos, é que non ten sentido facer un parque natural no Caurel e que se marcha sempre, non? Entón, esa vía, o que estamos tratando é de dar apoio científico a esos argumentos para que os entendan, que non os queren entender, non? Que isto non ten ningún sentido, as plantas, os animales e todo non ten ningún sentido se se van aos paisanos. E esa é fundamental, non? E a outra vía é un pouco recuperar a cultura e a economía da castaña, apoiada científicamente, que hai unha produción ben feita, un bon tratamento, que se explote turísticamente, que se recuperen os sequeiros, o sea, todo iso. Estamos facendo un proxecto que vamos a intentar presentar a Europa para, bueno, implicando especialistas en enfermedades do castiñeiro, en botánica, en bichos, en todo, economistas, xente de todo tipo, que de comercialización de produtos alimenticios, de calidade de produtos alimenticios, a ver, somos capaces de, por esa vía, tratar un pouco de fixar población, non? Pois, máis ou menos é eso. Cal é o valor do territorio? É o mellor territorio de Galicia desde o punto de vista biolóxico, non ten discusión, salvo as peculiaridades da costa, non?
que temos, bueno, eso conocedes ben, non? Algunos enclaves costeiros que son de extraordinario valor, as aves invernais, bueno, flora, fauna, non? E unha cosa que lle contaba antes, que é moi bonita, que non, iso non o descubrimos nós, non? O botánico galego por excelencia, o Pai Merino, que é o autor da Flora de Galicia, andaba paseando por aquí, o ten escrito en 1903, en 1904, conta perfectamente como vai de Vilarxoán ao Valdomao, como vai xa por aquí, e dice as plantas que hai, que moitas das que as acabo de ver hoxe, que pasaron un siglo de 7 anos. E ele xa dice que é un sitio extraordinario, unha riqueza biolóxica extraordinaria. Entón, eu creo que ten bastante sentido, ainda que non faláramos antes, a excursión aquí, non? Porque é unha zona que ten un valor, aparte que é unha zona de transición entre o mundo da montaña e o mundo do Val do Cabo, non? Onde hai unha certa influencia mediterránea que sube polo Val do Cabo e conectan aquí, hai plantas que non están no Caurel e que están aquí, se mezclan as dúas influencias, non? Entón, vamos, por eso traballamos aquí, por eso entramos en contacto aquí os dous, e por eso os agradezco a invitación. Non sei se queredes que alguna pregunta, pois eu a respondo encantado, pero... Bueno, eu vou dicir unha cousa. Obviamente eu non vou falar como fala Xavier, por conocemento que Xavier ten. E aparte non estou falando da historia dos nosos contidos. Eu, de alguma maneira, como xa teño dito, como desertor no arado, ou sea, como ese toxo silvestre que sempre me neguei a ser de outra maneira, que sempre me deu bastante bo resultado, non? E ele dice que sin as persoas o bosque morre. Eso xa o teño dito algunas veces eu hai tempo. Pero claro, obviamente, dice ele que é unha autoridade no tema, pois, moito mellor. Aquí no lugar onde nos atopamos, aquí no medio destas plantas que nos falan elas máis que nos a elas, que teñen moitos deles centos e centos de anos, vemos como darvos simplemente a volta, sin darvos a volta, mirade para atrás. Ese castiñeiro está pedindo a pasos agigantados que o comen. Que ten a ser ese? Sí, está morrendo pouco a pouco. Este outro, o mesmo. Aquel outro ali arriba caeu. E se nos dermos a volta por todo o junto, toparíamos así de. Algunos destes superan máis de 100 anos e vemos como durante 100 anos se conservaron e agora cambian esa seta persoal. Non é o bosque morre. Isto é o único que teño que dicir. Se vale para. Sí, bueno, hai algúns datos temos xa, non? Por exemplo, levamos 3 anos estudiando como influye o uso dos bosques de castaño na riqueza biolóxica. O fixemos con plantas, páxaros, escarabajos, coleópteros, formigas e ratóns de campo. Bueno, máis ou menos así, clasificamos os outros en 3 niveles de uso, non? Un nivel que é o abandono total, un nivel que é o uso, digamos, medio, e un nivel de uso intensivo, non? Estudiamos a evolución de todos esos grupos durante os 3 anos, máis ou menos. Bueno, pois xa está demostrado e publicado que un nivel de intervención medio nos bosques, o que facían os paisanos sempre, é bo para as formigas, bo para os ratos, bo para os páxaros, bo para as plantas. Sorprendente, non? Entón, se iso se deixa de facer, vamos a perder riqueza biolóxica, non? Porque necesitan que está traballando, compañero que está traballando en un proxecto en Tanzania e outro na montaña de Palencia, non? O que están facendo é tratando de levar, primeiro, suministrar a todas as novas tecnoloxías de comunicación, todo, internet, pero non internet polo teléfono este, o sea, suministrar unhas boas comunicacións. Está empezando a sentarse xente que está harta de vivir e de aparcar en Arteixo, e que pode teletraballar. Sí, pero